María, seguimos con tempo de entroido. Tempo de entroido, de filloas, de oh, orellas, de, de, de cocido, de todas de, de estas todo. cosas. ¿no? Bueno, pues como eh, sobre a matanza de porque o cocido, xa o sea, falamos un libro hai pouco. Xa entramos pues, a, os preliminares, maestro, claro, os preliminares de, de, bueno, de Coller Forza, xa o fixemos. Agora vamos a disfrutar. Entón agora imos cas máscaras. Uh -huh. Con tempo de pues, lecer. Eh, este libriño normalmente sabes que presentamos libros que suelen ser bastante novos. Neste caso, non é novo, xa ten un tempo, pero mm, interesante nesta época, porque, además, este é un libro que vai dirixido sobre todo a rapaces máis ben pequenos, e entón, uh -huh. eles, hai dous anos, outros, cando saliu o libro, estes igual non o Obvia, entón, min, ahora... min dan... <laughs> non sabían ler, claro, millor, ni... Aí está. Ta, pero... E entón, pues, mira, Ramón Veiga e David Sierra, eh sacaron este é tempo de entroido e o que fan é un percorrido pois polos polos personaxes eh principais dos entroidos galegos, non? Pois mira, un cigarrón, un cigarrón. ten unha boa cousa porque é máis arrimado. Mira, un cigarrón veu de Berín, trouxe un lacón para o festín. Aha. Uh -huh. Entón, eu creo que lles axuda tamén Ata. a quedarse sempre, non? Estas rimas. Sí sempre o que rima, que parece que é canción... que veñen uh -huh. de de Viana, os peliqueiros. O, o volante de, de Santiago da de Riba de Chantada, de Troido Ribeirao. É que a verdade é que hai, mira, as máscaras de manzaneda, con unhas ilustracións moi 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 identificativas, si, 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 ademais grandes. Mira, oso de Salcedo. Oso de Salcedo, si, sí, si. Sí. A verdade é que eu penso que é interesante para para que os pequenos vayan coñecendo coñecendo as tradicións, que si sí, sí. temos a venta, que si sí, é certo que temos a sorte de que se están recuperando e sí, cada vez sí, se sí, coñecen sí. máis, pero ademais bueno, neles os nenos está, a bueno, esperanza de non perdelos. Os nenos ademais sempre lle gusta os disfraces Hombre, normalmente, non? Pero, e ademais creo que eh deberíamos, eh disfrazarnos do típico de de aquí do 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 país. Mas, e no, sí, sí. bueno, tamén está ben Eh, eh, disfrazarse bueno, de da Bueno, hai tempo para todo, no, hay tempo para dura todo. Moito. Eso dura Así dura moitos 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 días, pero é unha forma de de manter, de manter as tradicións mm -hmm. e unhas tradicións tan divertidas, e tan e tan bonitas, vistosas. como mm -hmm. vistosas, encidas, e, e ademais sempre con un puntiño de ironía, con unha retranca, retranca galega que non podemos perder. Así que xa saben, este tepo de entroido e para coñecer todos estes antroidos que hai por Galicia. Este libro sirve.